Fochancas, desniveis, maleza e todo tipo de atrancos poñen en serias dúbidas a operatividade da pista de atletismo da Alta, na Pobra. O Club de Atletismo e Deportes do Barbanza leva tempo denunciando o mal estado da instalación. Pois ahora mismo a pista derrítese, de fai 4 ou 5 anos, a partir de abril a setembro co calor non nos podemos sentar, non podemos facer exercicios porque se derrite a facer movimentos, giros en ela, ten furados por moitos sitios da pista onde facemos salidas, facemos saltos, as zonas de lanzamentos non están en condicións os cementos para facer os lanzamentos adecuados, a zona de saltos, as tablas de batida están fundidas pola antigüedade que teñen, temos que andar a variar as situacións da pista, onde pode entrenar dunha forma, de outra, cada día temos que encontrar situacións diferentes. Ademais de limitar o seu uso e impedir adestrar con normalidade, o mal estado da pista pon en risco a seguridade dos deportistas, posto que presenta un maior índice de lesións. Non é a primeira lesión que teñen algún dos atletas, porque é o que acabamos de falar. Ao ter furados na pista, as tablas de batida estar deformes, e os rapaces e os atletas de élite a entrar a grandes velocidades poñen un pé, pois moi fácil ter un esguince de rodilla, un esguince de tobillo e incluso chegamos a ter roturas fibrilares, rotura de meniscos, é dicir que é algo grave. Dende o club atribúen esta situación o escaso mantemento da pista, inaugurada hai xa 31 anos. Esta situación derivou na perda da homologación por parte da Federación Española de Atletismo. Oficialmente en noviembre deste ano, perda a homologación, que son 10 anos desde 2015, e agora o que nos encontramos é que as marcas oficiales de cara a campeonatos nacionais e campeonatos internacionais, desde o Comité Nacional de Competición, non van a estar aceptadas. A pesar das numerosas peticións realizadas ante o Concello de quen depende o mantemento da instalación deportiva, aínda non tiveron resposta ás súas demandas. Non reclaman unha ampliación nin unha actuación ambiciosa, senón un mínimo mantemento para facer operativas unhas instalacións que usan a diario un cento de persoas e nas que adestran deportistas de élite. Levamos todos os anos falamos prácticamente cada mes, mandámoslle fotos, vídeos de como está a instalación, en cada situación, o que nos ocurre, como está o mantenimiento, e prácticamente non temos respostas. Non vemos que haya cambio, non se fai nada, non se limpa, non temos empleados de mantenimiento na instalación, necesita o arreglo que é urxente, aínda que sean parches para poder seguir o día a día, falta pintar, falta limpar, falta arreglar as zonas de lanzamentos, falta arreglar as zonas de saltos, que nós día a día usamos máis de 100 personas cada semana.